Señoras, señores, moi boas tardes. Damosles a benvida a este solemne acto de entrega das Medallas de Galicia 2024. A máxima condecoración que concede o Goberno galego dende hai 40 anos e que nesta ocasión quere recoñecer a traxectoria do actor Luís Tosar, da produtora Zaza Ceballos, así como o labor da Academia Galega do Audiovisual. Os tres son, sen dúbida, exemplos que dignifican o audiovisual galego como un sector artístico e estratégico para Galicia. Un sector que xera emprego e riqueza, que nos invita a soñar e que documenta a nosa historia. Saudamos ao presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda Valenzuela, o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deporte, chanceler destas medallas e demais autoridades aquí presentes. Tamén os galardoados, os aquí convidados e os milleiros de galegos que se suman a vostedes en directo a través dos medios públicos da nosa comunidade, da Televisión de Galicia e da Radio Galega. A todos, grazas pola súa presenza. Se mo permiten, antes de comezar este acto, quixera ter unhas palabras de lembranza para a nosa comunidade mariñeira que, como saben, está a pasar por uns momentos moi tristes, difíciles, tras a traxedia acontecida nas Malvinas. Gardamos un minuto de silencio en memoria de todos eles. E agora si damos comezo a este solemne acto, facémolo con música a que nos trae Luis Cercán, interpreta Todo el miedo. Algo pasa en mi jardín que se está quemando y no es tu fuego. Todo me recuerda a ti, soy humo, ceniza y cenicero. Fumo para no pensar, bebo para no sentirte lejos. Fueron 2 años aquí para acabar en este agujero. Todo el miedo es a dormir sin ti. Por el miedo a soñar solo contigo. El viento de este balcón derrumba cada uno de mis latidos. Yo, más egoísta aún, te hago cargo de mis enemigos.
es que hoy por hoy nunca estoy bien y hago trampas para no decírtelo. Vuelo en aviones de papel que acaban ahogándose en tus ríos. Todo el miedo es a dormir sin ti, por el miedo a soñar solo contigo. Todo el miedo es a dormir sin ti, por el miedo a soñar solo contigo. Nese punto, convidamos o señor presidente da Xunta de Galicia e os galardoados a que suban ao escenario onde lles van a poñer os seus asentos para seguir todo este acto. Poden subir. Señor presidente, á esquerda, así, correctamente. O nome dos galardoados coa Medalla de Ouro de Galicia 2024 saiu do Consello da Xunta celebrado pasado luns 15 de xullo. O conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deportes e chanceler da medalla, don Diego Calvo Pouso, procede a continuación á lectura do decreto da concesión das medallas de Galicia na súa categoría de ouro. Decreto 167/2024 do 15 de xullo polo que se concede a Medalla de Galicia na súa categoría de ouro. O artigo 4 do Decreto 1/1991 do 11 de xaneiro polo que se regula a concesión de medallas de Galicia establece as medallas que anualmente se poderán otorgar nas súas distintas categorías. Tendo en conta o previsto no artigo antes indicado, o Goberno galego ten a vontade de otorgarlles a súa máis alta distinción ás persoas que se indican a seguir. Polo tanto, por proposta do Conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes e logo do acordo do Consello da Xunta de Galicia, na súa reunión do día 15 de xullo do 2024, dispoño conceder a Medalla de Ouro de Galicia a Luís López Tosar, María Ignacia Ceballos González Llanos, Academia Galega do Audiovisual, Santiago de Compostela, 15 de xullo do 2024, Alfonso Rueda Valenzuela, presidente, Diego Calvo Pouso, conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes. Os máis recoñecidos tanto a nivel nacional como internacional. Este neno de Cospeito amou sempre a interpretación. No seu haber destacan 3 premios Goya, 2 premios José María Forqué e 5 Mestre Mateo. Participou en máis de 60 películas. Quen non viu Los lunes al sol, Celda 211, Te doy mis ojos. Recentemente El desconocido, 100 años de perdón en 1898, Los últimos de Filipinas. Luís Tosar é un actor versátil que tamén liderou o trío cómico de Magical Brothers e o grupo musical Dielas. Comezou no teatro e, entre outras compañías, estivo no Centro Dramático Galego. Pero para moitos de nós
este tipo duro tamén é o xuíz de Portosás, ese protagonista da exitosa serie da televisión de Galicia Mareas Vivas, coa que conseguiron embaucar e fixeron soñar a toda unha xeneración. Pola súa innegable contribución á proxección do sector audiovisual galego a través da interpretación, o presidente da Xunta de Galicia impón a Medalla de Ouro de Galicia e entrégalle o correspondente diploma a don Luís Tosar, que a continuación toma a palabra. Chegou a hora de poñer as gafas. Esta é a realidade. Moi bons días a todos, todas. Moitas gracias por estar aquí. En primeiro lugar, agradecer a todas as persoas que pensaron en mí como merecedor desta distinción e agradecer tamén de algún xeito que sexa compartida e recibida como un recoñecemento colectivo o noso sector, o audiovisual galego que tanto talento, experiencia e bo facer ven demostrando ao longo destas últimas décadas. No eido persoal, só podo dicir que teño a inmensa fortuna de poderme adicar a unha das profesións máis maravillosas que existen e que brinda a oportunidade constante de poñerte na pel dos outros e poder, aínda que só sexa por un tempo limitado, mirar case que en primeira persoa realidades que son absolutamente alleas. Nestes tempos broncos nos que o diálogo, o debate e mesmo a conversa pasaron a ser reliquias do pasado, nestes tempos nos que ás veces parece que vale máis unha foto dun prato dun restaurante que a lembranza dos amigos cos que estás a xantar, nestes tempos violentos e intolerantes nos que parece que unha opinión pasa a ser un ataque automáticamente, nestes tempos de guerras. Nestes tempos, poder crear ficción, unha ficción que axude a comprender, que faga rir, que faga chorar, soñar, que provoque debate e reflexión, que axude, polo menos, a irse deitar un pouco máis tranquilos, iso é un privilexio. Pertencemos a un sector forte en capital humano, pero moi vulnerable en cuestións de estabilidade, e por iso son tan importantes estes recoñecementos e as políticas culturais a longo plazo. Así que non podo máis que dar as grazas unha e outra vez por ser parte disto, por poderme adicar a este oficio maravilloso e podelo compartir, ademais, ca miña esposa, Lu, que é compañeira en todos os ámbitos da miña vida. Se me permiten, aproveito a ocasión e esta medalla vai dedicada a ela, aos meus fillos, León e Luana, aos meus pais, a miña querida irmá, a todos os meus amigos, e a todos e todas os profesionais do sector audiovisual de Galicia. Moitísimas gracias. É unha das grandes mulleres pioneiras no sector audiovisual de Galicia. Zaza Ceballos fundou a produtora Zenit Televisión, da que é directora e produtora executiva. Con ela deu vida a varias películas biográficas de grandes mulleres galegas como a Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal ou Rosalía de Castro. Sen dúbida, unha aposta real por poñer en valor o papel destas mulleres na historia de Galicia. Por isto e por moito máis, hai 3 anos recibía a medalla Emilia Pardo Bazán, condecoración que outorga a Xunta de Galicia e que quere recoñecer aqueles que traballan a prol dunha igualdade real entre homes e mulleres. Nese mesmo ano tamén foi galardoada co Premio da Cultura Galega na modalidade audiovisual
distinción concedida pola Xunta de Galicia co obxectivo de apoiar e recoñecer a excelencia creativa, así como a construción cultural de Galicia. Pola súa aportación á proxección do sector audiovisual galego, por apostar pola difusión da vida de mulleres clave na historia de Galicia, o presidente da Xunta de Galicia impón a Medalla de Ouro de Galicia e entregalle o correspondente diploma a dona Zaza Ceballos González Llanos, quen a continuación toma a palabra. Bos días, presidente, autoridades, señoras, señores, gracias por estar aquí. Con profunda emoción quero expresar o meu sincero agradecemento por ser honrada coa Medalla de Ouro de Galicia en recoñecemento ao audiovisual galego. Saben, neste sector dámonos bastantes premios e medallas. Creemos que as recompensas positivas estimulan o talento e o crecemento da nosa industria, pero poucas veces ese recoñecemento ven de fora. Son escasísimas as ocasións. Así que agradezo de corazón ao presidente da Xunta de Galicia por esta honra e polo seu compromiso constante coa promoción e o apoio ao sector audiovisual. Este galardón é o testemuño do esforzo colectivo e do talento que florece en Galicia. Tamén creo que todo premio ven acompañado dunha grande responsabilidade. A televisión, o cinema, o audiovisual distribuído por calquera medio tecnolóxico teñen certamente unha gran influencia e esta medalla para min representa un especial aviso para que os creadores e produtores, as empresas e o talento primemos os contidos que reforcen os nosos valores, aqueles que, por ser propios e significativos, nos fagan estar orgullosos de ser galegos e de vivir en Galicia. Que este galardón sirva tamén como inspiración para as futuras xeracións de creadores e que xuntos sigamos celebrando e elevando a nosa cultura a través do poder do audiovisual. E falando de talento, é unha maravilla estar acompañado polo magnífico Luís Tosar. Coincidimos nos comenzos de Mareas Vivas, é unha televisión de Galicia, el de protagonista. E desde aquela xa nos emocionou coa súa verdade e a súa calidade interpretativa. En canto a Álvaro, el e unha formidable xunta directiva foron quen de transformar a Academia e de reunir tanto os que estivemos nos comezos como as novas xeracións. Quero recordar a todas as persoas que formaron parte desta incrible viaxe. A miña familia, a que sempre agradecerei a súa generosidade, o seu inquebrantable apoio e o seu amor. Ao talento, ímpeto e dedicación das compañeiras de Cenit. Sen elas non tería chegado aquí. O entusiasmo e a determinación dos colegas da Televisión de Galicia, a que considero a miña alma mater, e a compañía dos amigos durante estes anos, nos que tamén estiven inspirada polas grandísimas Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal, Sofía Casanova, Juana de Vega e Rosalía. De todas conseguimos facer unha película, as que se unirá próximamente a que rodaremos sobre Castelao. Nesta compañía, imaginarán que o camiño ata chegar aquí foi realmente extraordinario. Por último, quero mencionar a maravillosa audiencia galega, cuxa paixón e aprecio pola arte audiovisual inspíranos a seguir creando e contando as nosas historias. Gracias de corazón. O audiovisual galego é un sector forte, potente, que exporta talento e que tamén non nos esquezamos xera riqueza económica. Hai 22 anos nacía a Academia Galega do Audiovisual. Nacía cun obxectivo claro, dar visibilidade á incesante e frutífera produción cinematográfica galega. Ernesto Chao, Ángel de la Cruz, Antón Reixa, Carlos Carballo, Julio Fernández,
Manuel Abad, Manuel Manquiña, María Bouzas, Miguel Anxo Fernández e Xosé Cermeño. Eles foron os nomes desa primeira xunta directiva presidida hoxe por Álvaro Pérez Becerra e que actualmente conta con preto de 500 socios. No seu labor, a organización dos premios Mestre Mateo, os premios María Luz Morales, o premio José Selier, o premio de honra Fernando Rey, así como moitas outras iniciativas para afondar na importancia do noso audiovisual como un sector estratégico no desenvolvemento cultural e económico da nosa comunidade. Polo seu incesante traballo durante máis de 2 décadas para proxectar e unir a un sector cada vez máis numeroso e potente, o presidente da Xunta entrégalle a placa e o diploma a Álvaro Pérez en representación da Academia Galega do Audiovisual. A continuación, toma a palabra don Álvaro Pérez. Presidente, señoras e señores, bos días. Cando hai case 40 anos, moitas e moitos de vostedes facían por primeira vez o xesto de marcar o 3 no mando, que era o mesmo que poñera a Televisión de Galicia, asegúrolles que non eran moi conscientes do que estaban facendo. Estaban, ni máis ni menos, que acendendo unha posibilidade de futuro para centos de persoas que en Galicia tiñamos o soño de dedicarnos a facer cine e televisión. Unha posibilidade que viña de atrás, que se remontaba incluso a finais do século XIX, cando José Selier rodou na Coruña a considerada primeira película do cine español. Máis tarde, a creación artística, tamén audiovisual, trasladouse ao exilio e transformouse en resistencia contra a ditadura. E coa chegada dos 80, un pontevedrés, tamén medalla de Galicia, Chano Piñeiro, converteuse no gran precursor do cine galego e en galego. Pero volvendo ao anterior, digo que non eran conscientes do que facían cando premian no mando, porque nese momento o verdadeiramente importante era que as galegas e os galegos tiñamos por primeira vez a posibilidade de entreternos e informarnos na nosa lingua a través dunha pantalla. Pasaron os anos e normalizamos a excepcionalidade do talento, o de todas as persoas que puxeron tanto tempo das súas vidas ao servizo deste oficio. Naquel momento estábamos experimentando e aprendendo. Ninguén nos contara antes o que había que facer para poñer en pé unha industria e soubemos facelo. Falo de talento e de compromiso e penso en Ernesto Chao, que no pouco tempo libre que lle deixaba o bar suizo de pratos combinados, tivo a ben fundar, xunto con outras compañeiras e compañeiros, toda unha academia. A Ernesto, a Xavier Deive e a tantas outras persoas que traballaron tanto, durante tanto tempo, polo recoñecemento social de toda unha profesión e que hoxe nos acompañan grazas ao inmenso poder do recordo, dedicamos esta medalla. A Academia Galega do Audiovisual acompañou durante os últimos 22 anos o crecemento imparable dun sector que sabe multiplicar sobre 2 eixos. Dunha banda, a creación cultural, o talento e a arte. Doutra, a capacidade industrial, xeradora de emprego e de riqueza. E de novo, o compromiso, o da Academia, pero tamén o das outras 6 entidades que traballan desde hai tempo por un audiovisual galego mellor. Queremos compartir esta medalla coa Asociación de Actores e Actrices de Galicia, a Asociación Galega de Guionistas, a Asociación Galega de Profesionais da Dirección e Realización, a Asociación Galega de Produtoras Independentes, o Clúster Audiovisual Galego e a Coordinadora Galega de Festivales. Grazas por acompañarnos no camiño da defensa dun sector que precisa todos os cuidados posibles por parte das institucións para consolidar as conquistas destas últimas 2 décadas e que non se pode permitir dar pasos atrás. Nós fomos entendendo neste tempo que o noso traballo contribuía a facer un país mellor. Soubemos da capacidade que tiñan as historias que creábamos para facer a xente desconectar do que lle preocupaba. Soubemos do poder terapéutico do audiovisual cando acompaña a quen precisa acompañamento. E máis adiante, soubemos de orgullo cando gañamos os premios máis prestixiosos e cando Galicia chega a todos os lugares do mundo grazas a películas e series que conquistan ao público de todo o mundo. Nós fomoslo entendendo nestas 4 décadas e agora celebramos, emocionados e agradecidos, que este país tamén o entende. Moitas grazas.
Neste punto, convidamos o señor presidente da Xunta e os galardoados a que regresen aos seus asentos entre o público, mentres imos preparando o escenario para unha nova actuación. Está a ser, sen dúbida, este acto moi emocionante. O sector do audiovisual reivindica o seu oco. Un sector que xera ilusión, un sector que conta historias e que é fonte dunha incansable creatividade e, ademais, do que dependen milleiros de empregos. Temos o escenario case preparado. A continuación, volveremos a escoitar un novo tema de Luis Fercán. Vai interpretar Venecia. Me dice que está bien y yo no puedo mirar. La veo en cada tempestad. Su recuerdo no lo sé explicar muy bien. Ella es como un tiro en la sien, como la lluvia en mi ciudad. Dio por acercarme a imaginar su rostro en esas calles de Venecia. Y siempre que la veo en un canal, yo quiero ahogarme en ella. Yo siempre quise dibujar mi vida en cada pliegue de su piel. Y ahora que sé probar su miel, ya no me deja mirar. La veo en cada tempestad. Su sonrisa no la sé explicar muy bien. Y ahora que ya no sé qué hacer, voy a volar la terminal. Me dio por acercarme a imaginar su rostro en esas calles de Venecia. Y siempre que la veo en un canal, yo quiero ahogarme en ella. Me dio por acercarme a imaginar su rostro en esas calles de Venecia. Siempre que la veo en un canal, yo quiero ahogarme en ella. Quiero ahogarme, quiero ahogarme. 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 Quiero ahogarme, quiero ahogarme.
quiero ahogarme. Quiero ahogarme, quiero ahogarme. E solidamos a continuación o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda Valenzuela. Moi bons días, señor presidente do Parlamento, delegado do Goberno, alcaldesa de Santiago de Compostela, alcaldesa de Coruña, Consello de Presidencia e restantes membros do Goberno da Xunta de Galicia, membros da Mesa do Parlamento, presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e fiscal superior de Galicia, presidentas e presidentes dos órganos estatutarios, voceiros e parlamentarios do Parlamento Autonómico e do Congreso dos Diputados, parlamentarios nacionais, presidente da Real Academia Galega, general xefe da Garda Civil, xefe superior de Policía de Galicia, corpo consular, alcaldes e alcaldesas, concelleiros e concelleiras que hoxe están aquí, representantes das entidades sociais de Galicia, do empresariado, representantes das organizacións sindicais, restantes autoridades, galardoados os protagonistas deste acto solemne que os estamos levando a cabo, ex-galardoados, ex-medallas de Galicia de anos anteriores, señoras e señores. Primeiro é saudar a todas esas persoas, como decía a presentadora, que nos están seguindo, as que hoxe enchen, por suposto, esta sala, e tamén as miles de persoas que nos están seguindo esta retransmisión a través dos medios públicos galegos, tanto na Galicia territorial, nas 4 provincias, como nesa Galicia universal que está presente en tantas partes do mundo. Hoxe, por suposto, efectivamente, o noso corazón de galegos ten que estar nas augas das Malvinas. O noso corazón está cos falecidos, coas súas familias achegados e con todas as vítimas dese naufraxio e de todos os naufraxios que, por desgracia, tantas veces castigaron a nosa xente do mar. Hoxe, Galicia inteira abrazamos a eses mariñeiros, como tantas veces, por desgracia, demasiadas tivemos que facer antes. Con todo o cariño e con toda a determinación poden contar con nós. E hoxe, por suposto, tampouco podemos esquecernos das vítimas do accidente ferroviario de Angrois. Hoxe, cando se cumpren 11 anos daquel sinistro que sempre teremos na memoria, vaya tamén todo o noso cariño para as súas familias. Esta é unha terra na que nos apoiamos e na que nos respetamos. Por iso, xa hai 40 anos, nos albores da nosa autonomía, o entón presidente Albor asinaba o decreto de creación da Medalla de Ouro de Galicia. Por tanto, dende o ano 84, homes e mulleres de moi diversa procedencia, de moi diversa condición, teñen sido recoñecidos co máximo galardón que otorga Galicia. Este galardón recoñece as achegas de todos os que destacaron en moi diversos eidos polo seu traballo e polo seu amor a Galicia. Decía o decreto polo que se fundaron estas medallas o seguinte: cómprelles ás sociedades que teñen conciencia do seu ser e da súa presencia histórica recoñecer e honrar as persoas e institucións que lles prestasen relevantes e meritorios servicios, que sexan dignos do agradecemento público. Con razón o noso refraneiro di que é de ben nacido ser agradecidos, e este agradecemento e recoñecemento público que hoxe lle tributamos ao actor Luís Tosar, a produtora Zaza Ceballos e a Academia Galega do Audiovisual, que son claros expoñentes dun sector audiovisual absolutamente e cada vez máis estratégico para a Galicia, estamos recoñecendo que coidan a tradición, que están abertos á innovación e que teñen moi presente o talento creador.
Luís Tosar é unha das figuras máis coñecidas e recoñecidas da escena galega, da escena española e da escena internacional. E aquí empezou e de aquí nunca se esqueceu. E hoxe tamén recoñecemos eso. É protagonista dunha carreira de éxito, unha enorme carreira de éxito forzada a partir do esforzo, da humildade, de saber onde empezou e da súa enorme capacidade interpretativa que sempre está presente. Por lo tanto, recoñecemento absolutamente merecido. Igual que un recoñecemento merecido, premiar as máis de 3 décadas de talentosa trayectoria da produtora e directora de cine e televisión Zaza Ceballos. Unha das profesionais máis respetadas do sector, sen ningunha dúbida, e podemos velo cando se anunciou a concesión da medalla. O seu nome está detrás de grandes éxitos da pequena e da gran pantalla, e dende a súa empresa, Cenit Televisión, ten realizado miles e miles de horas de produción de exitosas obras que se difundiron e se difunden por moitísimas canles. E a terceira das medallas ten un destinatario colectivo, a Academia Galega do Audiovisual. É un recoñecemento dirixidos a todos os profesionais que a integran, máis de 500, según escoitábamos. Guionistas, intérpretes, directores, realizadores, un longo etcétera de persoas. Moitas veces anónimas, pero todas absolutamente imprescindibles para que calquera proxecto audiovisual en Galicia e en moitos sitios chegue ao termo. Por tanto, é un premio ao talento e á creatividade de todos e cada un dos profesionais que integran a Academia. Entregamos 3 medallas, polo tanto, que recoñecen a excelencia dos seus destinatarios, pero con elas, como xa se dixo, queremos distinguir un conxunto de persoas que traballan todos os días, desde profesionais absolutamente consagrados ata, como decía, persoas anónimas e persoas que están empezando e que están iniciando a súa carreira coa mesma ilusión e coa mesma forza coa que eles así iniciaron no seu momento. Por tanto, o éxito pasado, o éxito presente de agora mesmo, sobre todo o éxito futuro do noso audiovisual, será sempre o resultado dun esforzo coral, que hoxe poñemos en valor, porque é necesario e porque é de xustiza. Mais aló das caras visibles, sempre hai ese traballo anónimo e calado que non sae na foto e que hoxe tamén está aquí presente. O audiovisual eríxese, xa se dixo, como unha potentísima plataforma de promoción que ten alcance universal e que fala da Galicia dos nosos días, do que foi Galicia e do que quere ser no futuro. Todo elo ten enormes repercusións en moitísimos ámbitos. O audiovisual hoxe en día constituye unha fonte de riqueza, unha fonte de emprego, de moitísimo emprego, e isto hai que repetilo tamén moitas veces, e de canalización da inmensa forza creativa que afortunadamente teñen os profesionais galegos que se dedican a esta actividade. E o potencial do noso audiovisual, efectivamente, aséntase nun sector privado dinámico que afrontou moitos retos e que traballa arreo a diario, e esa é a clave, sen ninguna dúbida, pero tamén, por iso, o noso deber como administracións é apoialo en todo o que poidamos, favorecer a súa capacidade de crecemento e facer todo o posible para que se multiplique. Creo que así foi a toda agora, ou polo menos o intentamos. Todas as administracións de todas as cores políticas creo que tiveron claro na Xunta de Galicia que o audiovisual merecía ser atendido e valía a pena todo o que se apoiara. Eu así agardo que continúe sucedendo no futuro, de maneira máis intensa, a ser posible, que creo que é posible. Temos moitísimos retos por diante que os profesionais do audiovisual coñecen mellor que ninguén, pero todas as plataformas, os novos hábitos de consumo, todo ese mundo cada vez máis global e cada vez máis inmediato, ten un enorme potencial si sabemos aproveitalo. Atravesamos momentos convulsos, sen ninguna dúbida. Esas mareas vivas que se aludían antes anticipan para algúns un cambio de ciclo e para outros directamente un cambio de era. En todo caso, cambios, sen ninguna dúbida. Cando hai cambios, a xente necesita respostas e sempre busca certezas. E os diferentes conflitos tremendos, terribles, que
temos agora mesmo presente en moitos puntos do noso planeta, algúns máis coñecidos, algúns con máis presencia mediática e outros non tanto, pero igual de desoladores, recórdanos que a crueldade e o terror que pode provocar o ser humano ás veces parece increíble. Esa crise migratoria que apela á conciencia do primeiro mundo, sen dúbida, urxe unha resposta global. Ten que ter unha resposta global, máis aló de parches puntuais ou de solucións inmediatas. E creo que en Galicia sabémolo perfectamente, fomos terra de emigrantes e agora temos que ser terra de acollida. Non se entende o noso pasado, non se entende o noso presente e, sinceramente, creo que non se entenderá o noso futuro se non temos presente que temos que ser unha terra de acollida. Coñecemos o drama da emigración e, por iso, quero dicir unha vez máis, Galicia sempre será terra solidaria cos restantes territorios do noso país e cos restantes territorios do mundo. E, amigas e amigos, a democracia, creo que non debe custarnos recoñecelo, porque é o primeiro camino para empezar a solucionalo, atravesa a día de hoxe unha crisis de credibilidade, fronte a que todos estamos chamados a actuar porque todos estamos concernidos. Creo que nas democracias as disputas, por moi enconadas que sexan, por moi radicais que parezan, sempre teñen unha única solución, que é falar, dialogar e votar en democracia e en liberdade. Lonxe de toda a violencia, sexa física, como exemplos tremendos que estamos vendo todos os días, como incluso verbal, que ás veces non lle damos importancia, pero é antesala de violencias moito peores. Decía o profesor Justo Beramendi, recentemente falecido, que cando hai desigualdade sempre hai tensión. Por lo tanto, o noso deber, especialmente os que temos responsabilidades políticas públicas, ten que ser sentar as bases e traballar para evitar que haxa desigualdades e, cando as haxa, que as hai, intentar superalas. En definitiva, consolidar o estado de benestar, que é complexo, que é unha tarefa diaria, unha tarefa a que non podemos renunciar. Eso ten que estar no noso ADN. A solidaridade ten que ser unha das características definitorias, creo que o é, pero ten que seguir sendo do pobo galego. Desde sempre, a quen e alén do mar. Co concurso de todos ten que seguir sendo así no futuro. Galicia cumpriu e ten que seguir cumprindo. Outrora e arestora. Temos que cumprir sempre. E por iso creo que na véspera do noso día grande temos que aproveitar para intentar reflexionar sobre o traxecto percorrido a toda agora, onde estamos neste momento e, sobre todo, onde queremos ir. Eu creo que estamos nunha comunidade avanzada, unha comunidade orgullosa como poucas dos seus propios sinais de identidade, que temos unha lingua e unha cultura como bandeiras coa que podemos ir polo mundo. Creo que somos e temos que seguir sendo unha comunidade leal, unha comunidade solidaria co conxunto do noso país e sempre aberta ao resto do mundo, especialmente a unha Europa común na que temos unha relación preferente que levamos cultivando séculos a través do Camiño de Santiago, que explica gran parte da historia do noso continente. E creo que debemos ser unha Galicia conectada e orgullosa do seu pasado, que teña moi en conta o presente e que encare con optimismo, sempre hai que ser optimistas, un futuro que non vai ser sinxelo. Por iso eu lle agradezo moitísimo a persoas como Luís Tosar, como Zaza Ceballos e a todas as persoas, as máis de 500 persoas e entidades que integran a Academia Galega de Audiovisual, que dende hoxe queden integrados de xeito formal no universo dos bos e xenerosos, como di a medalla. Eu lles agradezo que sigan sendo exemplos inspiradores de todo o bo que ten Galicia, que temos as galegas e os galegos. E lles agradezo que fagan o que fan todos os días, traballar creendo na súa profesión, amando a súa profesión, transmitindo esa ilusión e dando o mellor deles o servicio común dunha Galicia que ten que ser cada día mellor. Moitísimas gracias. Feliz Día de Galicia a todos e a todas. Moitas gracias.
presidente da Xunta de Galicia. Estamos a piques de pechar este acto de entrega das medallas de Galicia 2024 que, como saben, quixo poñer o foco no sector audiovisual. Un sector que tamén crea marca Galicia e que exporta esa marca Galicia. As nosas historias, a nosa lingua, as nosas paisaxes, a nosa xente que sai ao mundo a través do audiovisual. Pechamos este solemne acto co himno de Galicia. Vai interpretar a soprano Esperanza Mara e tamén o pianista Javier Otero. Con el poñemos o punto e final a este solemne acto de entrega das medallas de Galicia 2024. Moitas grazas.